Este sábado verá a luz o álbum ilustrado sobre os diarios de Xulio Silva que ven de editar a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. A publicación, que será presentada no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira, basease nos diarios escritos por Silva mentres estivo na cadea, reinterpretados a través das ilustracións de José Antonio Pérez, Pura Villar e Mónica Paula Montero. Coa edición deste álbum, a Comisión reivindica e achega ás novas xeracións a figura deste sindicalista ribeirense, detido tralo golpe de Estado do 36 e fusilado no cemiterio de Boisaca en xaneiro do 37. Foi unha proposta que fixeron para relembrar e poñer en valor a figura de Xulio Silva, un ribeirense que foi sindicalista, foi xornalista e foi asasinado pois co golpe de Estado no cemiterio de Boisaca. Ademais de recuperar o seu legado, divulga o contido das súas memorias, un documento de gran valor histórico. Baseado nas memorias que escribeu no cárcere que foron redactadas por José Antonio Pérez Fernández, este álbum ilustrado rescata a historia de Xulio Silva, un barbeiro valente e comprometido coa idea simbólica e loita pola liberdade, a resistencia fronte á barbarie da Guerra Civil. Publicámonos tamén en un momento cargado de simbolismo. No ano 2025 cúmprese 50 anos da morte de Franco, cuya sombra oscura marcou a historia de España durante décadas. Medio século despois, seguimos traballando para que as feridas abertas pola represión, a censura e o medo poden cicatrizar definitivamente a través da verdade, da memoria e da reparación. Ademais desta publicación, a Comisión anunciou a convocatoria do primeiro certame da Memoria Histórica do Barbanza. O certamen está aberto a propostas dirixidas a todos os niveles educativos, dende infantil ata secundaria e formación profesional. Os traballos deben de estar datados en galego, ser orixinais, inéditos e non xerados con inteligencia artificial. Categorías, pódense presentar en 3 categorías. Hai unha categoría de ensaio ou investigación histórica, relacionadas coa guerra, desde a Guerra Civil ata a Transición. Un segundo, que é un traballo literario, onde entran relatos, microrelatos ou poemas sobre memoria democrática, e un terceiro, que é audiovisual, pequenos vídeos de entre 1 e 5 minutos, 3 categorías distintas. O proceso de presentación deben enviarse ao noso correo, que estará oportunamente, publicitado, antes do 30 de maio do 2025, acompañados dun texto explicativo, Evidentemente, para garantir a imparcialidade, os autores deben identificarse con pseudónimo e enviar os datos nun sobre cerrado separado. Haberá premios para os 3 primeiros clasificados en cada categoría, de 300, 150 e 50 euros respectivamente.